Nos levamos dicindo dende hai algún tempo que é necesaria unha reacción social decidida para frear e para facer rectificar a actual política anti-idioma galego que está practicando a actual dirección do Partido Popular e o goberno deste país. Miles de asistentes creo que tamén expresaron contundentemente que non comparten esa política do Partido Popular. Nos invitamos o señor Núñez Feijóo a reflexionar, a ouvir o que cada vez máis galegos e galegas lle están a decir. O goberno galego debe impulsar o idioma en todos os ámbitos e non combatilo como está a facer. Impulsar o idioma que é o que marca o estatuto deste país. Temos que decirlle que rectificar é de sabios e aínda está a tempo de facelo e volver ao consenso que unilateralmente rachou o Partido Popular. O señor Núñez Feijóo, na nosa opinión, só ten dúas opcións, a que acabo de comentar, e, polo tanto, variar radicalmente a actual política lingüística do goberno e volver ao consenso 2004, e rectificar unha política lingüística que nin siquiera comparten moitos dos seus votantes e dos seus afiliados, ou seguir encastelao, como parece que pretende, na posición extremista actual, pero que saiba entón que o movimento social a prol do galego non somente non vai a disminuir, senón que non fará máis que aumentar. Nos, desde logo, do que estamos absolutamente convencidos é de que cantas máis persoas estén a prol do idioma, mellor. Cantas máis, mellor. En calquer caso, se me permite, nós o único que lle pedimos a todo o mundo, en líneas xenéricas o digo, é coherencia, non? Porque un efectivamente se está a favor dos dereitos lingüísticos, se está nunha manifestación como a de onte, que claramente pedía o que pedía, hai que actuar políticamente en coherencia. Por lo tanto, nós sí nos alegramos da presencia do señor ministro e tamén o invitamos a que utilice o seu cargo na medida das súas posibilidades, algunhas ten, para impulsar tamén o galego no ámbito da xusticia, non? Un ámbito onde precisamente a galeguización brila pola súa ausencia. Non? O problema está no seguinte, trilingüismo que se queira, pero o problema é onde queda o galego, porque claro, no trilingüismo estará o galego, e por tanto, esa forma de intentar derivar os problemas hacia onde non son e engañar a ciudadanía cas cuestións, cada vez engañan a menos xente, non? Porque claro, que contraposición haberá entre querer o idioma, falalo, ser competente nel e que a administración faga o posible para que eso sea así e o aprendizaxe de outros idiomas, incluído o inglés, é que vamos, de verdad, son argumentacións que a estas alturas, con todos os respetos, ni de primaria, porque esa contraposición non é certa. Hai moitos povos en Europa, por certo, moito máis avanzados no tema do multilingüismo, falando dese inglés que hai que falar e que todos hoxe debemos, efectivamente, seica coñecer, pero que cando falan no seu idioma, falan no seu idioma. Unha cousa non ten nada que ver con ousa. Trilingüismo, pero primeiro o galego. Senón non haberá tal trilingüismo, non?